Para nós é un orgullo este acto, o acto máis importante do Concello de Teo, que con novos embaixadores que nos axudan, lóxicamente, a levar o nombre de Teo por toda parte e lugar, unha terra ademais cabalar que é atravesada polo Camiño de Santiago e que é bendecida polas aguas do río Ulla. Por lo tanto, aquí temos un patrimonio arquitectónico e natural e intangible espectacular e estos embaixadores forman parte tamén dese patrimonio intangible e cultural. Sei que un home non é de onde nace, senón de onde pace. Espero seguir facendo en Teo no que me queda de andaina. A miña vinculación co Concello de Teo é unha mera casualidade. Eu estaba buscando unha casa e topei en Teo. Mírate por donde nací en Santiago, criei-me en Vedra, máis en Tui, vivín en Madrid e en moitos sitios máis e remato en Teo, que espero botar aquí xa o que me queda de vida. A verdade é que é un sitio maravilloso. Ten bo tempo, ten monte, ten servizos moi bons, pertiño de Santiago, o cual estás a beira para ir traballar. A verdade é que é unha delicia. É un exemplo máis de como ás veces as grandes cidades non teñen en conta que fai falta sitio a toda a xente que vive ali e a xente escapa. Primeiro, porque vive máis tranquilo e segundo, porque tamén é máis barato. Al poder firmar en este libro, que recoge un momento moi importante para los firmantes e forma parte de la historia de Teo. A vinculación co Concello simplemente es que a nosa casa fixémola aquí. Entonces gustou o noso sitio, miña muller enamorouse de unha finca, fixemos unha casa, tuvimos que facer a finca, gracias que estaban cas obras do Corte Inglés movendo o xabre que había ali de un monte que quitaron, entonces o vaciaron todo na miña finca, na finca que comprou miña muller e con eso pudemos rellenar todo aquelo. O sea que aí nace a miña vinculación con Teo. Bueno, xa anteriormente eu estudiaba con... Cando era residente, o meu compañero Santiago Calviño e eu estudiábamos na súa casa, que vivía tamén en Teo, moi cerca de onde teño a casa ahora. O sea que xa, por Teo había que pasar hasta para estudiar e preparar a carreira. É moi emocionado que te reconozcan, bueno, que eres un veciño bo, é algo difícil, porque normalmente todo o mundo fala mal dos veciños. Mentira, non é certo, pero son a fama que se teñen non en este tipo de cousas, pero é moi agradable cando as persoas con que convives se fan un acto como este. Agradezo de todo corazón no nome da miña familia e de mí mesmo este nomeamento de fillo adoptivo do Concello de Teo. Despois de moitos anos de ser tenses de feito, hoxe pasamos a ser tenses de dereito. Bueno, a sensación é moi agradable porque foi todo moi cariñoso, tanto autoridades como de xente, amigos de Santiago e amigos e veciños de aquí de Teo sobre todo, o cual non podo nada máis que estar moi agradecido. Gústame vivir aquí, pasear por aquí, viaxo ás aldeas cando poido, falar coa xente e iso, pois é o que me dá... E paga os impostos aquí? Sí, claro. Non pago moito, xa, porque eu non sou moi rico, pero en fin, sí, pago os impostos e firmo os libros aquí. Casi todos os meus libros desde hai 30 anos están asinados na Pousa de Raxó, ou no lugar de Raxó, con Teo. Algún esquéceseme, pero sei que Teo está presente. A rula conectando a xente co patrimonio. En nome dos socios e socias desta entidade, Pablo San Martín, presidente do colectivo Arula. É unha enorme honra, un orgullo e un pouco un acicate para seguir traballando en prol do patrimonio e seguir divulgando entre a veciñanza as nosas xoias patrimoniais. É unha organización que naceu aí no 2013, un pouco estamos loitando en prol da divulgación da arte rupestre, que naquel momento pois, era bastante descoñecida, mellorouse bastante nestes anos, e seguimos intentando loitando para que as administracións públicas se fagan responsables deste patrimonio que temos, que son verdadeiras xoias patrimoniais.